que fixemos é pintar coa bandeira de cores dous pasos de peóns con moita visibilidade na cidade, como é este de Porta Faxeira, e tamén está pintado o da Porta do Camiño, que tamén ademais da entrada o casco histórico, que é en definitiva tamén un pouco onde xurdiu o movemento LGTBI na cidade. Ademais tamén vestimos o palco da música, outro símbolo da cidade, o palco da música da Alameda de Compostela, e ademais tamén a bandeira trans, que foi algo que se comezou a facer o ano pasado, que na miña Concellaría de Igualdade, tamén está situada na Praza de Galicia. O que celebramos o día 28 de xuño, que é o Día Internacional do Orgullo LGTBI, queremos sumarnos a esta celebración, que non é máis cunha reivindicación dos dereitos de calquera persoa, non? De maneira, evidentemente, o que estamos aquí reivindicando son os dereitos das persoas LGTBI, queda moitísimo por facer, non está para nada, todo o colectivo non ten en absoluto salvagardados todos os seus dereitos, así que hoxe o que queremos aquí é de alguna maneira visibilizar o noso apoio a esa reivindicación, a esa loita do colectivo.